Que as camas quedasen nos hospitais, que non as van quitar dali. Ahora, sin profesionais, se fan falta se habilitarán, non sabemos canto tempo, pero as camas quedan nos hospitais. Ese é o gran anuncio do Partido Popular. Segundo gran anuncio, temos unha bolsa de voluntarios de 1049 profesionais dispostos a traballar no Bran. Entón, teñen a 1049 profesionais dispostos a traballar a maiores do seu traballo, extenuados, con máis calor, polo tanto máis cansadas. Que profesionais que veñen pasar aquí as vacacións de outras comunidades autónomas que aproveiten para traballar, facer unhas horitas nos Sergas e tamén lle piden aos concellos que faciliten vivenda. Ou que os MIR non collen vacacións e o que fan é suplir e quedar no posto dos seus titores sin a formación precisa. Ou a medida estrela, e por eso a interpelación de hoxe, señor conselleiro, a medida estrela que vostedes están facendo que é que profesionais sin a especialidade de formación MIR estarnos contratando masivamente. Un escándalo, señor conselleiro, un escándalo. De verdade vostede cree que como responsable de sanidade pública deste país lle está ofertando garantías á poboación galega, os galegos e galegas para ser atendidos e lle está ofertando unhas condicións laborais mínimamente dignas aos profesionais, traballar máis e en peores condicións? Moitas grazas.